Son Fernando Cobo, profesor da Facultade de Bioloxía da Universidade de Santiago. O salmón é unha especie bandeira, non? É unha especie que todo o mundo coñece, que é facilmente recoñecible, hai moita literatura, moita tradición, moita cultura a carón do salmón e, polo tanto, a importancia desta consideración de especie amenazada, porque con ela vanse recuperar outras especies que están tan amenazadas ou máis que el, que habitan os nosos ríos, e que a xente normalmente non as ten en consideración. Trátase dun peixe migrador e, como todos os peixes migradores, está moi afectado por os cambios os usos do solo e por la construcción de presas fundamentalmente. Pero non é unha situación que sea propia do salmón. Hai outras especies migradoras, como por exemplo a anguía, que está en unha situación tamén verdadeiramente dramática. Non é nada novo, dito sea tamén de paso, porque isto vense avisando, vemos que isto está sucedendo dende hai máis de 30 anos nas poblacións galegas. Os datos fundamentalmente proveñen da pesca deportiva, porque son as estadísticas as que contamos, que se contan estadísticas de hai bastante tempo. Pasamos de aproximadamente uns 2000 salmóns a algunhas vacías, como é, por exemplo, o Ulla, a ter cifras no último tempo do Ulla de 10 salmóns ou ningún pescado, o sea que ningún peixe se colleu nesa tempada. Por lo tanto, o descenso é dramático. Bueno, os factores son múltiples, isto non é un só factor o que está influindo, son factores que levan actuando de maneira crónica moitas veces, sempre sacude os mesmos, non? Os xinetes do apocalipse, que digo eu, que son a contaminación e sobre todo a pérdida do hábitat, que é o que fai sobrepesca en algures, non? Como se tratase dunha especie migradora, temos tamén o factor da parte da vida mariña que está afectando moi fortemente a conservación. Por lo tanto, é unha xeira de factores os que están influindo, que son os que nos levaron a esta situación. Cal é o, digamos, o máis grave, o que había que incidir máis? A pérdida de hábitat e a pérdida de calidade de hábitat, eso fundamentalmente. A construcción dos encoros mermou moitísimo a posibilidade de distribución desta especie e a posibilidade de reproducción e de recrutamento efectivo. Pois moi pouco, o que isto é unha crónica dun fracaso. É dicir, o salmón empezouse a intentar protexer con medidas que iban encaminadas fundamentalmente á restricción da pesca deportiva. Non houbo medidas efectivas na restricción da pesca comercial, nin houbo recuperación e restauración dos ecosistemas pois moi facilmente con derribo de presas que estean obsoletas ou que xa non cumplan a súa función e recuperación das concesións administrativas, que é o que tiña que terse feito para poder recuperar. Darlle o que se perdeu, é dicir, darlle a capacidade de acollida do hábitat que xa non teñen os ríos galegos. Ten que vir da man dun plan de recuperación. A declaración dunha especie en perigo de extinción moitas veces o que conduce ao esquecemento da especie. As administracións esquecen, xa non teñen ese problema porque a especie non está considerada como aproveitable dende ningún tipo de vista e, por lo tanto, os científicos non podemos recabar datos para coñecer cal é a situación das poboacións, porque os científicos temos datos cando hai unhas subvencións que supoñen o desenvolvemento dos proxectos de investigación. Non é que esteamos esperando nos laboratorios a que cheguen os datos, non se sabe de quen. Hai que programar, hai que facer estudos en profundidade e coñecer cales son as tendencias das poboacións e cales son os factores de ameaza desta población e de que xeito eses factores de ameaza podense corrixir. Se non se corrixen as ameazas, se non se terminan as ameazas, a situación das poboacións será sempre a mesma. O escenario, se continúa a tendencia actual e continúan as medidas supostamente correctoras actuales, a tendencia é a desaparición. Evidentemente, hai que cambiar de rumbo, non se pode facer sempre o mesmo, porque se sempre facemos o mesmo, teremos sempre os mesmos resultados. Por lo tanto, o que pode suceder, ao mellor non é que sexa desaparición completa nos ríos de Galiza, pero sí que esteamos a falar de uns niveis poboacionais que sean meramente testimoniais, non? Implica, Galicia é o límite meridional porque se perderon poboacións máis ao sur.
Por lo tanto, agora somos o límite meridional, pero o salmón chegaba un pouco máis ao sur, que chega agora. Por lo tanto, este é unha observación de que xa se reduciu bastante a área de distribución. E despois, na zooxeografía, as áreas de distribución, os perímetros das áreas de distribución, son as poboacións máis, digamos, máis febles, porque son as que están expostas ás primeiras perdas de efectivos, por mor das presións, non? Chámanse en zooxeografía a área dos mortos vivintes, porque son precisamente aqueles que máis pronto van desaparecer. Lóxicamente, se a área de distribución vai menguando, vanse desplazando estes límites, e, por lo tanto, as poboacións van sendo progresivamente máis febles, máis sensibles á perda, non? A miña razón pola que considero que o salmón podería estar contemplado como unha especie en perigo de extinción é que ca protección do salmón vamos protexer todas as especies que están en unha situación parecida e que habitan os ríos de Galicia.